Baia Fernández, adestradora emocional e da risa. Hoxe veño con unha proposta de reflexionar en alto. Hai unhas ideas que vos coito por aí, que me chaman a atención e que me fan pensar. Pensei, por que non compartir este proceso de reflexión directamente, ¿no? As persoas que me acompañades aquí. Xa sabedes que me gusta logo que me contedes e que me digades cal é a vosa visión sobre o asunto, ou que me comentedes tamén, bueno, se vos suscita algunha dúbida o que podo falar aquí. O que a mí hoxe me estaba rondando pola cabeza é o tema das idades. De cantas cousas se achacan a que está nesta idade, non? Por exemplo, cando as crianzas son pequenas, teñen distintas fases, non? Tamén de adultas, pero de pequenas teñen distintas fases e hai unha fase que é o porqué. E a veces recoñezo situacións en donde digo, ai, que está nesa época pesada do porqué. E eu observo que hai distintos xeitos de vivir esta fase, ou distintos xeitos de expresar o porqué. Eu observo a estas crianzas curiosas, querendo saber, querendo explorar, entón preguntando, isto por que é así? Entón respóndenselle por tal maneira, e por qué? E por qué? E insisten no e por qué, rondando a mesma cousa. E por outra banda, hai cando o porqué varía. Teño esta curiosidade, pregunto por qué, resolveseme esta curiosidade e inmediatamente aparece outra que está ao lado. E isto por qué? E aquilo por qué? Empeza ese porqué a saltar en distintos escenarios que poden estar relacionados ou non. Generalmente, cando nos expresamos esta idade como esta idade pesada do que por qué, a min veume unha idea á cabeza, non? De que o mellor cando me resulta tan pesado ou cando a miña crianza pregunta sobre a mesma cousa insistentemente por qué, o mellor é que a miña resposta non lle é suficiente. O mellor insiste non porque sexa unha cousa da idade, sino porque eu non lle estou cubrindo esa curiosidade coa miña resposta. O mellor non estou eu prestando toda a atención que debera para resolver esa curiosidade. E isto é o que eu observo desde a miña parte que marca a diferencia entre un porqué insistente sobre unha mesma cousa e un porqué curioso de seguir avanzando na observación e na aprendizaxe. Non sei que vos parece a vos. Se vos parastes algunha vez a pensar sobre isto, se vos interesa este tema, comentádeme por aquí, porfa. Decídeme, cal é a vosa o voso concepto sobre isto.